Bueno, pois nada, son Pablo Camino, un veciño de Cuntis que me surgiu a oportunidade de ir a Grecia a botar unha man a través dun compañeiro de traballo que xa iba a ir. Entonces pois chameino un pouco para darlle a enhoraboa pola decisión e para darlle moitos ánimos. Entonces cando estaba falando con el, pois comentoume que, oye, pois mira que se necesita máis xente, que tal, e iso, que están buscando xente un pouco con o noso perfil, que sepamos un pouco sobre traballar no mar, en rescates no mar e tal, que si me apetecía ir, que iba a vir moi ben. E en canto me dixen, quedei máis un pouco tal, pero dixen, como non, joder, pois si hai que vir a botar unha man, pois vamos para lá. E entonces pois aí dixen que si, el me puxo en contacto así con un pouco cos que levan o tema todo da ONG en Barcelona e tal, e xa me chamaron e concretamos fechas, unhas fechas que me puderon coincidir con días libres, e en canto me chamaron para ir, pois alá fun. En canto a rescates no mar, eu tanto traballei en socorrista en playas moitos anos como os últimos anos no helicóptero de salvamento marítimo. Entonces nese tipo de tarefas non é a primeira vez que traballo, pero como voluntario que me involucro en un tema destes, sí que era a primeira vez que iba. Lesbos, como ben dices tú, en Lesbos, que é unha isla griega, pero está moi cerca da costa turca, está a unhas 5 millas, o sea, a menos de 10 kilómetros nos puntos máis estreitos coa costa turca. Entonces, pois, o canal ese é un canal relativamente fácil de cruzar con botes, e entonces pois é un dos puntos onde as mafias máis utilizan para mandar xente, refugiados da guerra hacia Europa. A isla non é demasiado grande, pero bueno, tiñamos ali coa ONG dúas bases. Eu estaba no norte da isla, nun pueblo pesquero moi pequeniño, e desde ali operábamos eso, desde a porta do meu hotel veía, bueno, do hotel do albergue no que nos quedábamos, veíase perfectamente a costa turca, e facíamos turnos, si uns iban en lancha e outros por terra, pero en caso de que chegaran botes, pois estábamos 24 horas. Quedaba moi cerquiña de onde tiñamos atracada a barca, o sea, estaba, non sei, a 1 kilómetro ou algo así do puerto, do sitio onde nos quedábamos, e normalmente nos levantábamos sobre as 4:30 da mañá, e ás 5 xa estábamos na barca ou co coche patrullando porque, bueno, a esa hora era que máis solían chegar botes que arrancaban pola noite de Turquía e chegaban así a primeira hora do día ou todavía de noite ás costas de Grecia. Pois os campos de refugiados, Médicos Sin Fronteiras, por exemplo, vese que non é a primeira vez que fai un campo de refugiados, e dentro do humilde que é e demais, pois eu creo que a xente, os voluntarios que están ali o fan coa intención de dar a mellor benvida posible, no? Dentro do que se pode facer. Entonces, pois vense tiendas moi grandes con un montón de literas e voluntarios que lles botan unha man eso, en darlle roupa limpia e ofrecerlles un café ou unha merenda ou algo así. A ver, ahora mismo a verdade é que chegan moitos menos dos que estaban chegando octubre, noviembre do ano pasado, que os compañeros que estaban ali xa en outubro e noviembre sí que nos han dito e nos han enseñado como eso era unha auténtica locura de chegar 20, 30, 40 botes nun día. Ahora, pois as fronteras está moitísimo máis vigilada, están barcos de guardacostas, barcos guardacostas turcos, barcos da OTAN, barcos de guerra turcos, barcos de Frontex, hai un montón de medidas disuasorias ou que non lles permiten vir tanto, pero bueno, seguían chegando 4 ou 5 botes todos os días prácticamente. Depois en persoas, depende, os botes máis pequenos que eran unhas barcas neumáticas de 6-7 metros, traían sobre 60 personas,
e despois os barcos máis grandes, como podemos entender un yate aquí ou un barco de pesquero, así traían sobre 150 ou por aí. E esos botes desas, sobre todo os de goma, estaban chegando continuamente uns meses atrás, eso, entre 20 e 30 todos os días. Ahora un pouquiño menos. Os que veñen da nosa edad, por así decirlo, sí que todo o mundo, prácticamente todo o mundo sabe inglés ou eso, que quen ven aquí non é. Eu creo que temos unha idea de que ven xente do terceiro mundo, que ven, e non, xente que o que ten que facer é escapar dunha guerra, non é que veñan a buscar, como pensamos, un futuro mellor ou demais. Moitos deles te decían que a lo mellor pues, era abogado, tiña o seu despacho ali en Afganistán ou en donde sea, e que acababa de chegar a guerra á súa ciudad e tiña que coller todo, bueno, coller todo non, coller o que pudera e deixar todo ali para escapar, non? E entonces pois eso, había xente que falaba inglés, xente con carreira, xente cunha vida feita ali que a deixa pa vir pa aquí. E máis a maioría dos que veñen precisamente son xente que ten un mínimo de recursos, porque o que lles cobran as mafias xa non o pode pagar calquera, non? O sea, o que non teña recursos para pagarlle a mafia ou se queda ali ou como te contaban algúns que a súa familia había forrado para pagar o pasaje de un e que ese un intentara coller aquí traballo ou intentara tal para pagarlle o pasaje dos demais membros da familia. Pois mira, xa o primeiro día cando saímos co barco, simplemente ver a costa se dá medo de decir, hostia, tío, porque íbamos ca barca, bueno, para reconocer un pouco, non nos habían chamado de que viñera ningún bote, vamos un pouco reconocendo a zona. E cada 50 metros hai un barco roto nas pedras e a costa completamente chea de chalecos salvavidas. Entonces eso, inda que non estés vendo ningún refugiado, estás xa un pouco flipando ca cantidade de xente que tuvo que chegar aí e desembarcar, ¿no? Porque eso, ver un barco cada non sei, 50 metros impresiona, ¿no? Ver un naufragio así. Entonces os dous primeiros días chegaron barcos, pero non na zona que cubríamos nós. Entonces os dous primeiros días non, a verdade é que non estaba ali un pouco como a expectativa, bueno, esperando a ver si como era realmente o iba a pasar. E o terceiro día sí que xa nos chegou o primeiro bote que nos chegou a esa zona e a verdade é que impresiona un montón. Ese bote chegou ben, non tiña o día estaba bastante tranquilo, entonces o único que fixemos foi guialo hasta unha zona de desembarco segura, porque eso, había zonas pois que a lo mellor como eles non conocen, pois se metían nun acantilado con moi difícil salida ou o que sea, entón pois os levamos hacia unha zona dunha playa dentro de Puerto, no que é moi difícil que poida pasar ninguna desgracia. Aí simplemente botabas unha mano a baixar do barco e tal, e aí xa a primeira bofetada que te levas cando desembarca todo o mundo e te quedas con 3 nenas que non as reclama nadie, 10 anos ou así, e estas nenas e te enteras a través de outras ONGs que ao mellor a familia non ten pasta para pagar o billete de toda a familia e se quedan eles ali e mandan as rapazas para Europa así con a primeira persona que encontran, ¿no? E xa, pois bueno, te pega un pequeno baixón, ¿no? de ver eso. Entonces, pois foi unha das primeiras así cosas que me pasou. Na nosa ONG o único que facíamos era, bueno, o principal traballo que tiñamos ali era axudalos no mar, simplemente que conseguiran chegar todos a terra sanos e salvos e que non afogara nadie polo camiño, ou non, en caso de que un barco se quedara sin motor ou un barco se pinchara ou se afundira ou tal, e intentar botar unha man para que eso, todo o mundo chegara a terra. Entonces, pois en ese sentido é o que máis estou acostumbrado a facer aquí, non te involucras tanto ca xente e tal, e é un poquinho máis fácil. Cando si te involucras un pouco máis en
eso, pois despois, unha vez que chegan, hai outras ONGs que lles axudan bueno, que lles dan outra roupa seca, que lles dan de comer, ou lles dan non sei, como pode ser Lighthouse, Médicos Sin Fronteras, e outras moitas que había ali. E entonces nos axudábamos a facer o desembarco, e xa había outras ONGs nesa playa que avisábamos xa de por onde estaban chegando, a que zona os íbamos a levar, para que viñeran hasta ali a botar unha man unha vez que os axudábamos a desembarcar, e xa os levaban aos campos de refugiados. Normalmente nesa zona norte levábanos a un campo que había un anarquista como que que habían feito os propios refugiados, e outros voluntarios que iban por libre. Había outro de Médicos Sin Fronteras e outro de Lighthouse, me parece que era. E xa, pois, dependendo de cal estuvera máis cerca ou quen chegara á playa e tal, pois se levaba a uns ou a outros campos de refugiados. Eso é o que máis impresiona, poder falar con eles e que estás un rato charlando con eles, pois como estamos charlando ahora, pois charlando ali con un chaval que viña de Siria e tal, que te preguntaba que como se chamaba o puerto no que non saben onde acaba de chegar, e te explicabas, pois te decía, pois me pode llamar mañá a un compañero que está allí para que cruce, e pois que teña cuidado como a que hora van a cruzar, cando van a cruzar, porque isto é moi peligroso, e se mañá se ponen unhas condicións meteorológicas un pouco malas, non vai a chegar. Ti, algún que me decía eso, que él quería chegar a Alemania, por exemplo, ¿no? E lle decías, tío, tú sabes como están as cousas aquí, como está a frontera aí en Macedonia, e decía que sí, que sabe que a frontera en Macedonia está cerrada, pero que él tiña esperanza de que en algún momento fora a abrir, ¿no? Decía, en algún momento ten que abrir, ¿no? Nos vamos ali e esperaremos ali hasta que abra. Pois se temos que esperar 3 días, serán 3 días, e se son máis, pois serán máis. Eles sabían como estaban aquí as cousas, sabían que non iba a ser fácil o camiño, pero van a seguir intentando. Un par de días fomos ao campo de refugiados despois de haber feito ese día que chegou todo o desembarco, o segundo ou terceiro día estar ali. Fomos despois ao campo, estaba moi cerca da nosa base, e fomos ali a falar con eles, a ver se estaban todos ben, se habían chegado ben. E xa te digo, eles que han pagado entre 1.000 e 2.000 euros por ese viaxe, por traerlos hasta a costa turca e traerlos para Grecia. Entonces, pois, sí que xa cho din eles que han tido que pagar un pastizal para poder vir ali, que a lo mellor han vendido a súa casa ou que todos os aforros os meteron aí para poder cruzar. Os barcos, eso, normalmente traenos, ese día iban cambiando, ao principio levaba un home, despois empezou a levar unha muller, e eu creo que algunha vez sí que hai outros botes rápidos, que nos tocou algún día tamén, pois ir a unha zona de acantilado porque os habían deixado nunha zona moi fea, e tuvemos que ir ali a alumbrarlles un pouco para que conseguiran subir hasta onde estaba o camiño e tal. Ese era un bote rápido que os trae unha mafia, os desembarca e volve a marchar, dá a volta e marchase o piloto ou quen sea o que trae a barca. Non sei, é complicado, no? Eu creo que se interesara paralo, hubiera no parado. O que pasa é que supoño que será un negocio demasiado grande que non interesa que pare, tanto por as mafias. Estás ali, estás vendo que chegan barcos todos os días, eses barcos os está fabricando alguén, chegan motores todos os días. Impresiona ver unha esplanada inteira como pode ser este salón, chea de motores fuera a borda polo suelo. A lo mellor pode haber aí que 1.000 motores fuera a borda. Eses motores fuera a borda fabrícanse en algún lado e se sabe onde, digo eu que se ten que saber onde se están comprando ou onde se vende. Entonces, pois, supoño que tanta pasta que está movendo eso, pois non interesa que pare, non? Cos griegos nos tíamos bastante boa relación, de que nos deixaban operar ao noso aire. En aguas turcas non podíamos pasar salvo que tuviéramos constancia de que había habido un naufragio, entonces sí que íbamos a ir sí ou sí,
pero senón en principio non podíamos pasar aguas turcas. En Turquía me contaban algúns que había máis de 2,5 millóns de refugiados en Turquía, e en Turquía non os teñen en boas condicións. Eles tampouco tuve moitas conversacións sobre eso con eles, pero te decían que a policía turca non eran boas personas, decía un pouco un dos que falei con eles, ¿no? Un había dito que hubiera estado detenido simplemente por intentar cruzar ali na prisión turca, outro que levaba 3 días sin comer nin beber nunha playa esperando polo bote para cruzar pa aquí, e o sea que eles tamén ven o drama, ¿no? Eles non o ven, eles viven. A min o acordo firmouse estando eu ali. Coincideume de estar ali e estábamos un pouco como dicindo, ahora que vai pasar? Non cambia nada, eu creo que non vai a cambiar nada, porque esa xente que está aí en Turquía, si ali están nun campo no que van a morrer de fame, van a seguir cruzando pa aquí. E máis, ao día seguinte de cruzarse ás 6 da mañán chegou un bote xusto ao lado de onde estábamos nós, un bote de fibra que veñen, ademais os de fibra son os máis peligrosos, ¿no? Porque vese que é fibra que cheiraba a fibra que o habían feito un día antes ou 2 días antes e que en calquer momento se pode afundir eso. A capital de Lesbos era donde iban ao campo de refugiados, que ahora mismo é unha prisión, ¿no? O campo de Moria, e desde o día do acordo pois deixou de ser un campo de refugiados para ser unha prisión na que entran detenidos e non poden salir hasta que lle ordenan. E ali pois non sei, sucedían moitísimas cosas todos os días, ¿no? Desde que botabanlle máis a subir ao ferry, e ali era donde veían que eso, que pois a xente siria, afgana e iraquís, por exemplo, que sí que podían ter a condición de refugiados, se os trataba un pouco mellor, pero es que xa non, xente de Pakistán ou así, que ao mellor non tiñan a condición de refugiados, pois xa iban esposados, engrilletados como si foran delincuentes, ¿no? Por vir pa aquí. E tamén eso non o veía, pero me contaban os compañeros que estaban ali no sur, que pues chamaban afectados por estar vendo esas cosas, ¿no? Decir, hostia, pero que ha feito esta xente para ir engrilletados de 2 en 2? E era pues que non eran refugiados, que eran inmigrantes ilegales por non vir dun país en guerra. E un día tamén nos mandaron de un que nos dixeron que habían caído 2 personas a agua moi cerca da costa turca, e tiramos pa ali. Eu acordome que iba ca radio chamaría como 30 veces aos guardacostas turcos, que non contestaron, non nos dixeron absolutamente nada, e porque claro, saben que non te poden negar a que entres ali, entón pues pásate de contestar. Chamou o noso coordinador por teléfono e dixo que era mentira, que non había caído nadie e que tiñamos prohibido todo completamente pasar a aguas turcas, e que si pasábamos que nos atuvéramos as cosas. Nos estuvemos como 10 minutos parados na frontera, como dicindo que tiramos e da igual o que sea, si hai 2 personas na agua tal, pero claro, por outro lado decías, hostia, si é mentira, non hai nadie e nos vamos a ir encarcelados por unha prisión turca, e xusto no que estábamos decidindo pues nos chamaron de que estaba desembarcando outro bote por outro lado, e fomos a axudar a ese outro bote que sabíamos que era 100% certo, pero te quedas así un pouco como, joder, e esas 2 personas habrán muerto, sería verdad, sería mentira, e xa te quedas un pouco jodido, ¿no? E a esa xente a que lle estamos dando 6.000 millóns de euros para que fagan o traballo sucio. Pois eso foi un día pola mañán que nos chamaron de que estaba naufragando un barco e que había xente na agua e demais, e entón pois salimos pa ali, ¿no? E o que pasa é que tardamos un poquinho en encontrar, empezamos a poñer nervioso porque non encontrábamos o barco por ningún lado. Por suerte estaba outra ONG ali, xa había chegado, e tardamos un poquinho máis da conta, pero bueno, a xente que había caído a agua xa se había collido a xente desta ONG. Nos chegamos ali e estaba o barco hundido pola mitad,
todavía quedarían 100 personas a lo mellor a bordo ou así, o que pasa é que había tocado fondo por suerte, entonces quedaba a mitad do barco, media barco sumergida e media barco a flote, e ali sí que había xa eso, xente pois moi nerviosa e que xa estaba transportando esta outra ONG hacia o puerto. En ese momento xa entramos nós, había un rescatador xa do outro ONG no barco, poñendo un pouquiño de orden, e nese momento entrou unha ola e foi cando o barco escorou un pouco máis e a xente se puxo máis nerviosa. Era o detalle ese que contaba outro día na radio, no? De que a impotencia de, o sea, o pensar que vai a morrer. Nese momento a min lanzaronme un bebé, unha nai que me estaba mirando así a esta distancia que estamos máis ou menos, me lanzou un bebé que o collín e despois nese mesmo momento vimos guardas filas de atrás outro neno que se meteu un golpe na nosa cuberta desde as filas de atrás, pois é un pai que lanzaría o seu bebé ou unha nai que lanzou, bueno, ese era un neno un poquinho máis maior. E entonces pues nos separamos un poquinho como dicindo, hasta que isto se nos vai de madre, vai se caer todo o mundo ao. E xa se empezou os rescatadores que había ali no barco a poñer un pouco máis de orden e xa conseguimos ir evacuando a xente pouco a pouco e por suerte ese día pues rescatamos a todo o mundo, ¿no? Pero que cosas como estas, ese día podemos rescatar a todo o mundo e outro día acaba nunha desgracia que morren 100 personas. Eso, outro día chegamos a un campo de refugiados, había aí un meniño que ese día que fomos ao de Médicos Sin Fronteras foi o barco ese que había naufragado e chegamos ali, bueno, pues para interesarnos un pouco para saber, además nos habían mandado de Barcelona unhas cartas uns nenos dun colegio de Barcelona con, bueno, pues unhas cartas para nenos sirios e demais e fomos a levarles ali ao campo e, bueno, xa que nos las habían mandado, os nenos habían feito o esforzo de escribir unha carta, pois que chegaran ao seu destino. E fomos ali a entregarllas e eso, un chaval que falaba máis inglés, pois nos iba facendo un pouco de traductor co resto das familias. Eran casi todos afganos neste barco, había algún sirio e algún iraquí tamén, pero a maioría eran afganos. E hostia, esos días sí que te chegas despois ao albergue onde estábamos e tocaba, ¿no? Porque ves a abuelos levantarse da litera para vir a darte un abrazo e darte as gracias por cando lle decía que ti habías estado ali pola mañá no barco, ou a un pai que lle decía a unha niña pequena, este chico estuvo a la mañana llorando, dile gracias e tal. E se decía, nin se che ocurre decirme gracias porque me matas aquí ahora mismo, non son capaz nin de seguir sonrindo, ¿no? Que intentaba sonreírlle para transmitirlle un pouco de energía e cosas desas, pois sí que jodían un montón. O que se veía, estaba un neno chorando e levaba unha chocolatina que nos acaban de dar nunha gasolinera, estaba chorando e dixo a de médicos, que pena que ten aquí unha galleta, esta é a miña diña, unha chocolatina que nos acaban de dar. E o chaval o primeiro que fai rompela e darlle a mitad a outro neno que tiña ali ao lado, ¿no? Eu a idea que tiña o que me plantexaba para ir para ali era, Pablo, ti ten seguro de que non vas a facer absolutamente nada, ¿no? Vete ali sabendo que vas ali si podes botar unha man, pois a botas, pero consciente de que non vas a solucionar nada, porque senón cas injusticias que hai ali e cando ves estas cosas dante tantas ganas de decir, joder, quero facer algo para que esta xente poida sobrevivir e poida allanarlle un pouco o camiño, ¿no? Hacia Europa e como non o podes facer porque pues, ir consciente de que non vas a facer nada e unha persona que has salvado, que has baixado dun barco que a mellor podía haber acabado unha tragedia, pois falo e punto. Si vas pensando en que cousas podrías facer, quedas ali, non volves e te hundes, eu creo, ¿no? E despois, eso, sabendo que non estás facendo nada, que se levanten para darte semejante abrazo ou para darte as gracias de semejante maneira, pois sí que impresiona moito. Non sei, a verdad que para mí mereceu moitísimo a pena haber ido, non só por
sentirte ben por haber feito algo, sino eso, de aprender un montón de cousas, a nivel profesional tamén, de que aquí é moi raro que vai a ter un naufragio con 150 personas. Ahora pois recoller un pouco de forzas e a lo mellor no futuro si sigue facendo falta, que todo pinta que sí, pois seguramente pense en poder volver outra vez ou en ir ali e intentar botar unha man, de que solo sea eso, a axudar a baixar a alguén dun barco, xa é bastante.